Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, estamos na Radio Galega, son as 12:04 pasadas da noite, despois do informativo, vímonos. Isto non debería ser ninguna novidade, porque levamos facendo isto, pois xa 4 tempadas. 4 tempadas, 34 programas nesta T4, que xa está chegando o seu fin. Ainda nos queda. Por certo, quero comezar o programa completamente en serio, lembrando o falecemento dun home do que falamos aquí hai uns meses, concretamente no especial de fin de ano, que é unha luminaria do mundo da televisión e que foi un referente para moitos de nós e que disfrutamos moitos de nós cos seus programas, e foi o falecemento de Hugo Stuben, o realizador mítico de televisión española, que despois estivo traballando moitísimo tempo para moitas cales, por exemplo, para a Televisión de Galicia, creo que fixo o show dos Tonechos tamén. Exactamente, o show dos Tonechos. Tamén fixo un programa con Lucía Rodríguez, Desexos cumpridos. Efectivamente, que foi onde o coñecín eu. Sí, que falaches. Estuven con Hugo. Bueno, pois quede este programa dedicado, bueno, él seguro que lle gustaba esta broma. A quen lle gusta? Pois queda dedicado este programa para... Ese home que nos regalou, eu penso que o momento ou dos momentos máis emblemáticos da historia do audiovisual español, que foi a teta de Sabrina naquela gala do ano 1987 de fin de ano. Correctamente, que todos lembramos, os que temos unha idade, por exemplo, Fernando Henrique Renón. Sí, eso sí ves? No podes relembrar, porque ti naceches no 88 e iso foi no 87, o sea, non puedes... a posteriori. Bueno, pois deches velo por outro lado. Bueno, tiñalo grabado nun VHS. Polas noites o mellor e as... Bueno, en fin, por certo, en beta tiña. Acaban de escoitar unha voz nada, non, este programa é así. Nos damos primeiro a pista e despois ofrecemos a sorpresa. Dixemos nas nosas redes sociais que hoxe tiñamos un colaborador polo de agora interino, xa depende del se quere quedar ou non. Eu firmei en prácticas, tan só. Firmaches tipo bolseiro por chouritos de melón, sí. E temos salchichas que lle gustan moito a Pepe Capelán, con mostaza, sí, leva orego. Moi ben. Xa comeu dúas antes de empezar. Porque viña cunha fame do malicia que vamos. Claro, que ves de traballar. Está connosco para cubrir, bueno, non para cubrir, porque seguirá estando con nós, pero para cubrir polo menos o sitio físico, o oco que deixou Fran Rodríguez hoxe, polo menos hasta fin de tempada, connosco gran Dani Lorenzo, que recibimos. ¡Bravo! ¡Grande, Dani! Grazas! Bueno, tipo lo de agora como para cubrir non é no sentido bíblico do término. No, falamos, no. Vale. Ainda que sexan estas horas, non. Vale. Para que me quede a min claro. Sí. Falamos do auténtico Dani Paquetov. O mesmo. Bueno, pois vai estar connosco Dani Lorenzo a partir de hoxe. Vai facer unha sección, pero imos... Non, pero que primeiro aterre, agarde un pouco por nós e despois xa falamos. Teño que pensar como explicala, porque neste programa hai unha tradición de explicación das seccións. Sí, a las dinámicas, sí. Moi clariña. Claro. É complicado, ademais, chegar a unha entente cordial, claro. Coa audiencia, eles están moi acostumados a explicacións diáfanas, concretas, o gran. Claro. Por iso temos a sección de Pini, que é o único contrapunto de todo o demais, que é o único que non é concreto, nin correcto, nin o gran, nin nada. E temos un convidadazo hoxe que agora presentamos, porque tampouco imos deixar moito máis tempo aí no cuarto da saúde, na sala de espera do noso plató, do como que non, plató estudio, a la sazón, e imos recibir xa, mira Pini, voume saltar, imos recibir o convidado. Sí, vas te saltar o libro de estilo, Carlos? No, o libro de estilo non, a escaleta. O libro de estilo respectámolo. O libro de estilo no, O libro de estilo respectámolo. Pero a escaleta sí. A escaleta vale. Hoxe, por ser hoxe o día que, que tiña que dicir unha cousa. Hoxe, perdón, un momento, silencio. Era maio. Era por maio, cuando viene la calor. Xa está, que estaba... Levo seis programas para dicir isto.
Seis programas para dicir estes versos que cadrasen cando empezase maio. E claro, era abril, marzo, agora sí, xa está. Saltarse a escaleta, sí, pero o de maio Home, que non maio falte. que non falte. No. Estes versos tan coñecidos do grandísimo e imos presentar ao noso convidado de hoxe que xa ven raudo e veloz que é convidado platino do Como que non. Estivo en todas as tempadas, en todos os lugares onde fixemos o Físicos, programa, sí. físicos Ata na súa casa tamén. e online tamén, sí, estivo, foi un pioneiro no último programa da pasada tempada dando o pistoletazo de saída o que sería o gran concurso a distancia desta tempada, desta T4, e hoxe recibímolo con bigote máis maduro, palo menos 2 anos máis maduro ou 3 que a primeira vez, seguro. Un home que pertence aos nunca ben ponderados Porco Bravú, é un amigo do programa que recibimos con este fortísimo aplauso, Óscar Cruz. ¡Bravo! ¡Grande, Óscar! ¡Queremos un fillo teu! ¡Óscar, sí! Por si ¡Óscar acaso, Cruz, amigos! ¡Bravo! por si acaso alguén non veo o vídeo podcast, hai chicha. Hai vale? chicha, Hai non? chicha. Hai chicha. pouca, Óscar Cruz, aí está. É como a teta de Sabrina, homenaxe a Hugo Stuben tamén. Sí, a Por tope, a la tía tope. Sabrina, que claro que habemos. Por certo, o que lle digo aos convidados no primeiro programa, se queres colle o micro, ponte cómodo, porque é moito máis cómodo coller o saca do micro. pé, home, No, saca- saco do pé, ponte ti, sí, home, si non hai Claro, problema como ningún. si estuvieras na tua Home, casa. aí estamos, claro que sí, claro que sí. Moi ben. Pois nada, como estamos? micro? Óscar Bo Cruz. micro. Sí, é bo. Saíronme moi ben porque eran 3 polo prezo de 2,5. Bueno, a produtora. Sí, bueno, produtora que son eu. produtora- Fastidio, non? A Carlos Tresandí Entertainment. Sí, bueno, sí. Ainda non son sociedades limitadas, son solamente limitado, nada máis. Limitado, É moi pero social tamén. Bueno, agora imos falar con Óscar Cruz porque leva currando moito, está metido no punto, no núcleo, digamos, no núcleo do audiovisual galego, quería dicir. no mesmo núcleo onde está o magma do audiovisual galego, Aí é estás xusto ti. onde estou eu intentando non queimarme. Sen queimarse, ás veces, falaremos do que leva traballando na Academia Galega do Audiovisual, pero antes de nada deberíamos lembrar a todo o mundo que hoxe xa é luns 3 de maio, era por maio. Ben, o 3 de maio, pero de 1720, en Suecia, Federico de S é coroado rei. Aí viene. Esta é a efeméride de hoxe, que así por si mesma non di moito. Bueno, si, di que foi coroado rei Federico de S, pero sempre hai algo que agocha a efeméride, e para iso temos o noso analista de efemérides oficial, que é Alejandro Martínez. Pini! ¡Hipster! Piña hermoso. Hola, Pini, como estás? ¿Qué tal, Carlos? ¿Cómo estamos? Pois estou moi ben porque xa é maio. Era por maio, cuando viene la calor. Por eso estamos de manga curta todos. Sí. Bueno, polos focos tamén, Tamén. De feito, bueno, contanos se hai algo que contar dese 3 de maio de 1720 en Suecia. É que eu non sei decir Federico, non? A sección de Pini, aquí estou, a sección de Pini. Un gran chiste. Claro que, isto xa é, Boas, claro, hai que ter iso para comprender esta broma. Hai que ter xa unha bagaxe, un background de humor, A min gustame moito a versión de Chiquito dese chiste. Papar. No, Federico, bueno, igual, logo xa podedes ver. Federico, bueno, en fin, igual. Abre Federico e colle unha cervexa. Bueno, pois isto. O mellor así contado non ten gracia, pero el facía moito mellor. Deconstruíches ben, Sí. Foi unha deconstrucción. Foi o Ferran Adrià dos chistes, agora mesmo estou Chegache ao cerne da broma mesma. Bueno, imos comezar o programa lembrando que temos a Fran Rodríguez en Honduras e que estou ¡Viva Honduras! Sí, claro, viva. Que a sección, que como se chama a sección de Fran Rodríguez concretamente, estou en disposición de dicir que temos un pequeno vídeo, unha pequena mensaxe da súa chegada, aínda con jet lag, porque claro, marchou esta semana pasada, acaba de chegar, entón imos darlle esta semana como recibimento e a ver se a vindeira semana ou a seguinte
podemos contactar con él xa en directo desde Honduras. Pero hoxe temos Xa xa... cando hoxe este temos... aclimatado, non? Cando Claro, él está aclimatándose. Hoxe temos mensaxe, temos unha mensaxe que acabamos de recibir aí. Polo tema da altitude, Claro, todo, bueno, a ver, altitude, latitude, Vainos a mostrar tamén de atitude que ten frente ao actitude programa. sempre. Vainos a mostrar un pouco como é Honduras. Se vais a meter en fonduras. Vaise meter en Honduras, efectivamente. Bueno, pois todo isto e moitísimo máis, porque temos a Óscar Cruz, temos DCC de Pepe Capelán, temos sección de Fernando RQR, Dani Lorenzo recén estreado neste programa. A ver, é que non hai mellor xeito de comezar o... ¿Cómo que no? Pois iso. Benvidos a Radio Galega, son as 12, pero un momentiño, son as 12:14 xa case, 12:15 acaban de dar nos reloxos de Galicia. Bueno, por exemplo, en Guadalajara tamén. En Guadalajara, en España, por exemplo, en México non, porque é un llano, en México unha laguna. Bueno, en fin, cousas. Que falaremos hoxe o mellor tamén de Emilio Laguna, xa que está aquí Dani Lorenzo, poderíamos falar. Poderíamos falar de Emilio Laguna. De Emilio Sempre é Laguna. un bon momento para falar de Emilio Laguna. De Emilio Laguna, ademais, hai dous momentos espectaculares na súa carreira. A súa participación na película foi en... E se non nos enfadamos. E se non nos enfadamos, de Bud Spencer e Terence Hill, que, por certo, non sei se sabedes, que Dani Lorenzo ten escrito un libro maravilloso que se chama Más fuerte muchachos, que se non comprastes, home, podedes mercar en calquera libraría ou mesmo nas webs sociais, redes sociais, internet. Desde Instagram podo comprar. Fresquiño está. Sí, en Instagram podes mercalo onde queiras. Más fuerte Mandalle muchachos. un DM, escribes por DM a Dani e el vende. Non sexa por vender libros. Nos Top Manta poden comprarse todavía. No, no, nunca. En Desamais, no. E en PDF, pero nin de coña. No. se me ocurra. Por Tinder, sí. Hombre, por Tinder sí. Mercas o libro o que surxa. Claro, pero no, por Tom Manta non. DM, Dios mediante, por supuesto. Podes mercalo por Instagram, Dios mediante. Claro. DM. Bueno, por se alguén tiña dúbidas. Temos connosco hoxe a Óscar Cruz, porque que é un home que leva visitando como que non dende a primeira tempada. A verdade é que votamos de menos moito a Boquete, pero sei que está traballando arreo. Está traballando fortísimamente. Sí, un saúdo para Jorge Boquete, que está traballando Un aí. aplauso con saúdo aquí. Un aplauso aí para Jorge Boquete. Bravo, Boquete. ¡Boquete! Votámoste de menos. Boquete iconoclasta. Moi ben. Ben. Orgullosísimo de estar aquí na T4, Na T4, biches. Claro. Sí, Pero sí, non se podría dicir o mismo de estar na de Madrid, pero nesta T4 estáse moi ben. Moi ben de estar aquí neste este chiste non é meu, é de Fernando, entón quero que digas ti neste decorado, non? Isto é un decorado. Sí, home, Como que chiste? No, como chiste. Bueno, Isto isto é un decorado. Que é un estudio. Un Un chiste porque dixo que era unha, bueno, había sorna, Ti crees pero que isto é a miña casa? Claro, Non, isto está non, perfecto. Isto é todo pladur. Toca aí. Isto é pladur. Sí, Claro. sí. É que nada, por exemplo, o sofá no que estás, O sofá- que este de polipiel O o de de Carlos é Carlos de de piel, coiro, claro. O meu é De coiro de búfalo. Eu xa lle viña explicando cando viñamos todos na limusina de produción Sí. que o encargado de deseño deste decorado foi Ángel Amaro, ese gran profesional tantas veces premiado e recoñecido no audiovisual galego, que quixo él personalmente encargarse da decoración deste, o sea, da recreación. me chama ti crees que pode chamarme Podólogo. Non me podólogo, non Ten me cita podólogo. Que chis na mar, Pero bueno, que aparte- colle, a ver quen é. pero que non son quen de coller, perdón, que me Dalle, están a chamar de pero Ay, colle. hola, ay. Hola, soy... Hola. Ben, non colleron, perdón, vaya. disculpen. Non, Si somos de Orange, non lle colles, que somos o peor, A ver, non sei se eran desa compañía telefónica, pero levan dándome No, man un negra no, pouco- xa está, Bueno, xa chegou. no, levan dándome un pouco a barrila
os de varias compañías telefónicas. Que eu estou moi contento con o meu deterxente, non quero cambiar ni nada. Estás contentísimo. Sí, a miña compañía telefónica lava máis branco que ninguna outra, o sea que están moi ben todos, xa está. Notase. Bueno, perdón, antes de ser rudamente interrompido pola miña chamada telefónica, de que nos estabas a falar? De que todo isto que estamos aquí, que parece a casa de Carlos Tresandí, efectivamente, entón, me enterar agora en directo de que é un decorado. É que está tamén feita que, claro, ás veces confunde xente. Entón estamos agora mesmo en Teo, isto é CTV. No, estamos en Vigo. Tresandí Entertainment. Son os estudos centrais de Carlos Tresandí Entertainment, que é unha gran empresa dedicada Na ETEA estamos. audiovisual. Na ETEA. De feito, bueno, aquí estamos no terceiro andar. No baixo gravouse Xogo de Tronos as últimas 2 temporadas. E no primeiro andar estáse grabando agora mesmo Pratos Combinados 2 a Vinganza. Está ben, claro. Está ben tamén dicirse a panadería Hernán Cortés que hai aí, porque eu sempre teño que fixarme nun sitio que está preto do sitio para comer bocadillos. Claro. Sí. Agora non está o Rinran, pero está a panadería Hernán Cortés aí. A panadería Hernán Cortés é un decorado tamén. No, a panadería Hernán Cortés está aí porque de verdade, quero dicir, por que escolleron un nome a ver, isto non dun conquistador? Que pasa aí na panadería bueno, Hernán Cortés? Porque eles eran partidarios dos conquistadores. Non quero meterme cos teus vecinos. No, a ver, eles a mellor ademais iso franquicia xa, Sí? Sí, hai por toda América tamén. A franquicia, pero xa abriron aí. Sí, abriron aí, pero en realidade iso é un holding. Hai unha maldición. Agora mandaron colaboradores a Honduras, pero da panadería Hernán Cortés. De feito que preguntarlle a Fran se falamos con él se hai panadería Hernán Cortés en Honduras. Pois anotamos, Bueno, se falamos con él a semana que ven ou dentro de 2, preguntámoslle. Bueno, contanos, Steve, estás metidísimo dende hai 2 anos na gala na xunta directiva, non? Tamén da Academia Galega. Estou traballando coa Academia que temos unha directiva moi boa, a verdade, en plan pois un grupo de profesionais, non sei como explicarme isto sempre, non son nada administrativo, non son nada diplomático. Non eres admin. Entón, temos unha presidenta que é a hostia, que é Ana Míguez, que é unha pasada. E logo temos unha dentro desa directiva, facemos moitas cousas. Mandamos un aplauso tamén a Ana Míguez. Mandamos un aplauso a Ana Míguez e a toda a directiva porque son unha pandilla increíble. Sí, tampouco temos todo o programa para aplaudir. Pero un aplauso grande para todos. A esta academia, ao final sí que son un pouco diplomático, ollo. Ves? Moi ben. E pelota tamén un pouco. É un pouco pelota, pero hai que selo, porque estou na academia. Claro. Entón, hai que lanzar balóns. Non teñas medo por ser corporativista. Se tes que selo. Porque está ben. Entón, como somos uns pouquiños que dicimos, veña, imos facer produción executiva da gala dos Mestre Mateo, entón montamos aí un pouco a gala. Están aí Sonia Méndez, está Carmen Méndez, está Ana Míguez, por suposto, que a presidenta, Álvaro Pérez e Miguel, que é o director da academia, que grazas a persoa que podemos facer todo, o tipo que está aí currando todos os días, con Marisela, con toda esta xente invisible que está aí na academia currando e que sacan todo adiante. E desde fai 2 anos facemos a gala dos Mestre Mateo, é moi bonito, é que moi guai, bonito non? pensar. Tocouvos unha época moi boa para facer unha gala de... Este ano foi unha tontería, pero foi moi bonito. O proceso de produción executiva foi moi bonito porque tomas as decisións e logo, claro, o sea, eu non teño moitos coñecementos para ser un produtor, estou aprendendo de toda esta xente, pero tomas decisións, esas decisións de quen quererías que dirixe a gala, quen pensas que vou para escribir a gala este ano, nun ano como este, tal. Tomas decisións que están moi guai. Nunca vira como se toman esas decisións. Nunca estive nun programa nese período de cocción no que tes que tomar decisións de pois quero que sexa este presentador por tal cousa ou quero que presente esta persoa por tal outra. Iso está moi ben. Estou aprendendo moitísimo dos meus compis. Isto xa en serio, claro. Claro, no, bueno, ás veces como que non podemos falar en serio un pouquiño tamén, non? Saime raro, síntome raro. Bueno, non pasa nada, tranquilo, é igual, damos xelo unha valeriana, non te preocupes. Terapia de pouco a pouco, Óscar Cruz. Digo que o ano pasado, cando estiveches con nos, eu creo que foi xusto 2 semanas antes ou unha semana antes da pasada gala dos Mestre Mateo e de todo o Cristo que veu despois co COVID. De feito, claro, non podía contar nada porque aínda non había sido, ¿no? Pero cando era o programa xa era. Estabas aí porque foi a Paxarela, aquela historia. Claro, foi ano pasado iso. Sí. Entón, claro, o do ano pasado tamén. O ano pasado non tiñades, quer dicir, o último día que pasou, porque claro, cando foi esa fin de semana, o día seguinte foi o día 7, foi o 7 de marzo. Eu estive traballando, e que de feito a historia mola moitísimo, porque estive traballando 2 semanas, entrei a traballar no Quen anda aí da TVG a semana anterior. Estive unha semana desto que dis, vou intentar acostumarme a como se traballa, a coñecer os meus compis tal.
foi os Mestre Mateo ese fin de semana xa con esta movida polo fondo, non de a ver se coronavirus, a ver se tal. Fixéronse, non pasou nada, non se sabe de nada de ningún gromo de tal. Xa. Que se saiba. Bueno, sí, E claro. despois estive Fixéronse. a última semana no que canda aí que estive en presencial. Estive 2 semanas no programa e logo seguín traballando e tal, pero foi express. 2 semanas nas que pillou polo medio os Mestre Mateo e despois pa casa todos, tío. Sí, en menos de 4 días ou así, sí. Por iso, despois do ano pasado, este ano foi a 6 da tarde, ademais. A 6 da tarde, sí, A claro. 6 ti non estiveches ao final Eu non presencialmente. presencialmente na gala non estiven porque hai que deixar espazo a que outra xente poida respirar, porque senón era unha gala eso, moi reducida para que se poidese facer e que a xente... Unha das cousas principais, e isto moloume moitísimo que defendese moito Tito, que foi o director da gala. Tito Sorei foi o director da gala, Manolo Cortés foi o guionista da gala, e apostaban moitísimo porque os nomeados estivesen ali, porque había moitas outras galas de premios que estaban facendo as galas en os nomeados ali in situ, entón xa sabían moitos se gañaban ou non gañaban e tal. El dicía que parte do formato, porque ao final unha gala é un formato televisivo, ten que ser un programa, que parte dese formato era ese porcentaxe de concurso que tes de a ver quen gaña. Claro. A ver se e que estén ali, e que se leven a sorpresa, e que o que pon mala cara poña mala cara. Iso un pouco a base de todo isto. Moloume moito ver ese proceso no que defendían eso, que non para todos foi a clave. E ti que estás dentro da preparación dunha gala, ese formato televisivo tan vapuleado o día seguinte por todo o mundo, da igual o que fagas. O sea, ti cando vas facer unha gala é como os soldados que saían na vanguarda cando baixaban na praia de Normandía, que sabían que ian a unha morte segura. Incluso que ia tocando tambor diante. Sí, bueno, isto é o que hai. Como se afronta unha gala que é un complicadísimo facer algo dinámico, porque é moi complicado, porque decir, imposible. É que é imposible. E cale sobre todo a reacción do día seguinte. Do día seguinte non é tanto como isto que porque non hai moita polémica, o sea, os Mestre Mateo non son unha gala de polémica ou de tal, é máis o espectáculo o rollo. Por iso nos Goya, o mellor, non, que como sempre hai un tanto por cento un pouco máis de polémica ou tal, sempre pode haber esas reaccións dos días despois. Nos Mestre Mateo non, nos Mestre Mateo somos distintos, hai polémica dende o minuto cero. Entón, a movida do día despois dá igual porque levas durante todos esos meses escoitando a xente, pero é que isto non pode ser así, xa meu, pero é que ten que ir por aquí, xa non que ter... Hai moitísimos factores que todavía hai que mellorar e que hai que facer cousas para mellorar e tal, e non se pode mellorar todos de golpe. Entón, sempre hai polémica durante a cocción dos Mestre Mateo. E mesmo o día dos Mestre Mateo, se non chegas a barra, se non chegas a comer pinchos, se non chegas a non sei que, sempre hai alguén que se queixa na propia gala, pero da gala ali non hai ninguén que diga nada malo, Claro. Isto é algo tamén que tengo no audiovisual. Que dice? Moi ben. A xente mal non soe falar, bueno, por se acaso. Menos mal. Mira, aproveitando que está hoxe connosco que se incorpora Dani Lorenzo, que é un tipo que sabe de cine moitísimo, e que ademais tivemos a sorte, bueno, a coincidencia, quero dicir, de que a pasada semana foi a entrega tamén dos Óscar. Estamos aquí co Steven Soderbergh galego. Sí, efectivamente. Hai algún xeito, ti que levas seguindo galas dos Óscars dende hai lustros, hai algún xeito de facer unha gala algo dinámico entre ti, que dicir, é posible? É imposible, porque tes que dar 26 ou 23 premios ou 20 premios, dame igual. Realmente a xente só coñece os que reciben 5 ou 6 premios, porque o resto son técnicos, entón para o que é un espectador casual, iso vai ser complicado sempre, sempre. E para que é un espectador normal e habitual das galas, parte do seu espectáculo é poñelas a feder. Logo, o punto hater é unha das cousas máis guais que tenes. Claro, entón é milagroso, por exemplo, o que conseguiu Eurovisión nos últimos anos, porque Eurovisión pasou de ser unha cosa casposa e tal e cal, e agora é unha festa porque ten un punto autoirónico tamén. Entón, ata que as galas non consigan ter ese punto autoirónico, sempre vai ir a xente a dolor a darlle as galas. Entón, es moi bravo o poder producir unha gala e organizar unha gala. Tens que ser moi valente.
Por certo, parabéns a os que decidiran que Lucía Veiga tiña que presentar a gala. Iso foi precioso, decidiuse en grupo como todo, pero teño o prazer, o inmenso prazer, e non falei con ela dende fai tempo, Pois dende mira, aquel día que estivo chamei eu para connosco, dicirlo. estivo Chamei connosco a semana pasada. Joder, Sí, oye, están claro, chamando otra vez, Ahora, ¿verdad? ahora, ¿Cómo estamos, Carlos, eh? hay que Igual falar Lucía con Veiga. ella. A ver, vou chamar, vou Igual Lucía Veiga esta vez. vou responder a ver se Pega aí o micrófono, non No, vai a pero- ser. Non, pero acaban de colgar. Oye, pero ti te crees que pode A ver ser si vai a haber Acaban de colgar outra cousas vez. dentro do móvil. A ver si vai a ter un WhatsApp con unha foto de al mellor De verdade, eh? de Bueno, pues nada, Dunha que llevas bala ahora? ou algo. Pero No, foi moi no. Foi moi Déxate bonito, tonterías. porque chamei a eu a Lucía ás 11 e pico da noite, que non sei se salía do Malicia, de feito, estaba en coche, foi como, Lucía, que vas presentar o mestre Mateo, era empezou a gritar e tal, e foi super bonito, tío. Sí, jo, Lucía. Que fuches ti o encargado de darlle De chamala, deixaronme ser. a noticia, qué guai, qué guai. No, a min, perdón, pareceme moi mal que ás 12:30 da noite, sexa que me chame alguén. É que non pode ser. É que non pode ser, eh. Son as 12:30 da noite. Hombre, Non se pode chamar a estas horas. co- Pero siguen chamando, sí. Sí, no, xa agora xa pararon, pero é que estou por O bloquear mellor o queren número. que presentes os próximos mestre Mateo. Mira, Estás a colgar. A ver si te están chamando para iso e ti non colles. Estás Claro, aquí de mellor- chulito o facendo mellor- programa. Os ondas, Que os di- ondas, porque sabe, a ver, Óscar o mellor non o sabe, pero levamos Este ano ten que caer, toda esta temporada en contacto directo ca Academia dos Premios Ondas, que nos chaman constantemente. Constantemente. Bueno, o propio Iñaki Gabilondo, chamadas persoais o teléfono de Carlos Tresandí para que os aconsellemos en canto a libro de estilo do que vai ser o futuro da radio, porque nos Sí. aquí estamos innovando permanentemente, traemos cartulinas á radio, facemos cousas que, A bueno, ver, por algo somos o podcast máis descargado da web da Radio Galega. sí, esos son datos. efectivamente. Esos son datos. Eso Son non datos, é, son non é feitos. nada subxetivo. Non. Ti vas a páxina web da Radio Galega, Radio Galega. Radio Galega, Que aparece aí de primeiro? e aparece de primeiro podcast máis descargado da semana, aparece. Como que non? Como que non? Sempre. Claro. A semana seguinte quen volve a aparecer? Como que non? Alá. Isto A é semana así. seguinte outra vez? Como que non? Vaya, casualidade? Non o creo. No, serendipia. Eso dicía o Iker. Claro. No, hai que dicilo. Quen dicía eso, Carlos? Iker Jiménez. Casualidade non, serendipia. Que debe ser algún tipo de crunchies ou algo, non sei exactamente Supoño que que. sí, claro. Bueno, pois nós estamos por innovar, a ver, os ondas este ano presentámonos os ondas. Pois. Sabes que pasa? Que hai que transcribir moito. E logo dame unha preguiza terrible. Pero este ano, porque non xotes? Pero hai O non xotes? Pero que? Moita documentación. Queres que comecemos a Bueno, facelos impresos? sobre todo hai que coller un programa, transcribilo, como aquí falamos pouco, sí, imagínate. Sí, transcribilo. Iso, transcribilo. Pero eso ten que haber Mira, algunha mira app. que se nos entende a nos, ben. Ten que haber o unha sea, aplicación ou algo para facer eso. Sí, Google, bueno, Google Translate ou ou algo deso. así, ou Audible ou algo así, Onde? hai que falar con alguén que tome o tempo ou contratar a xente para que faga Bueno, transcripción. digo eu, aproveitando que está Óscar Cruz aquí Sí. membro da Academia Galega do Audiovisual, Real Academia Galega Sí, do sí, sí, Audiovisual. Sí. Dende aquí gustaríame facer unha petición que sirve isto como petición formal, aínda que logo haxa que emitir calquer tipo de papeleo ou que sexa, para cando unha sección de podcast e videopodcast, xa que é audiovisual, quero dicir, é a Academia do audiovisual, quero dicir, das cousas que se escoitan e que se ven, e nos facemos un programa en radio que se escoita, en podcast que se escoita, en videopodcast que se ve. temos Lo cal firmas, Aparte en que, galego, claro, ademais, que casualmente creo que poderíamos optar cecais a calar algún tipo deses premios. O gallá. Por que non incorporar máis que nada para que non porque se tardades moito, vai haber máis No, e van o ser gallá. mellores. O e gallá, non lo se van fagan, dar. presentemos se quede deserto. Iso que quería eu. Isto non é a primeira vez que se fala neste No, para, programa. no, e xa ten pasado que só hai un finalista en algunha das categorías. Sí, tamén sí, que no, pasa. pode ser, pode ser. Pero Pero de iso- feitos quedaría excluída a categoría, creo. Sí, No estou non, seguro, eu creo que sexa que haxa categoría que quede deserta. No, pero a mí creo que gustaría iso sería iso bonito. que me gustaría. Pero bonito. isto é unha pregunta seria. Por que non se incorporan novos formatos? Eu supoño que xa o barallaría desde a directiva, que o mellor non agora, pero en un futuro, contemplar incorporar formatos digitais que non emitidos en canles de televisión nin en medios tradicionais de distribución como pode ser o cinema para os premios do audiovisual galego. Houbo a ampliación antes de que chegase eu, bueno, moito antes de que chegara eu, houbo ampliación que entrou serie web. Serie web non sei cando entrou, pero Sí, pero claro, a serie web agora, para os que estamos familiarizados con ese formato, digamos que xa é algo xa que nos queda moi atrás.
E agora o que está triunfando pois son os streamers, os podcasts. Entón, Non, mesmo Twitch, non, quero dicir mesmo Twitch, non? Sí, eso me refería con streamers. Nós non imos salir, por si xa sabes, non pasa nada. Habería que topar... Non te sintas... Imos a topar imos investigar isto. Habería que topar unhas bases para poder, porque, por exemplo, na de serie web foi moi difícil no momento calcular que era serie web e que non podía ser serie de tal e como tiña que emitirse, acotar aí o que habería que acotar e podemos facelo. E supoño que agora presentar iso na academia. Bueno, supoño que agora será, falando tamén en serio, será máis difícil mesmo agora acotar que é serie web. Non digo, agora é cambiaron as bases de feito é moito máis difícil. É complicadísimo saber que é unha serie web porque coa cantidade de plataformas que hai realmente moitísimas series non pasan polas cales tradicionais. Pero bueno, habería que acotar, xa non por nós, senón eu creo que ademais está abrindo. Eu creo que estaría ben. O que si vos digo que non sei se xa cho dixen, pero non sei se foi off the record. Sí. Ou foi non sei. Programa. Creo que foi pero podes dicilo. Que de feitos máis preto está de que se cheguen algún día a quitar premios dos mestres que non Mateo, que se incorporarse porque que non sei cantos son, pero son 20 tantos ou mellor. Son moitos, son moitos. Case. O caso é non darnos nada. O caso é non darnos nada. O que se fala normalmente é iso, de quitaríamos algún premio en favor dunha gala un pouco máis tarde. A ver, ao final nunca se fai porque é un pouco feo quitar premios. Claro, home que O que precisa calquera gala de premios é 10 premios máis. A eterna disputa. Para que sexa máis dinámica. Claro. Bueno, que pide, non? Falamos moito, a verdade é que aínda falamos arreo, para que vexas que este programa agora estamos coa reflexión, coa conversa sesuda, bueno, en fin, estamos moi descoñecidos. Pero bueno, que mola moito coñecer, eu creo que a xente que nos escoita tamén lle interesa saber como funcionan as cousas con xente que traballa detrás das cámaras e detrás de toda a montaxe que supón, por exemplo, pois a gran gala do audiovisual, que todos os que estamos aquí máis menos, pois estamos traballando nisto. Sí, que me gustaría ademais aportar un dato. Por suposto, nome e medio, por favor. Sí, para Me encanta que levante a man para pedir. Nome e medio, por favor. Gustaríame darlle tamén os parabéns a Óscar porque foi a gala máis vista da historia dos Mestre Mateo. Iso é verdade. Iso é certo. E ollo, nun intre no que as galas de premios cada vez teñen menos e menos. Os Goya foi a gala menos vista, os Óscar foi a gala menos vista, perdeu un 45% da audiencia, os Mestre Mateo disparáronse na audiencia. Era unha aposta difícil, ademais, coa gala 6 da tarde, tal, que non moita xente supoño que sabería que era 6 da tarde, moita xente enteraríase no momento previo, meus pais enteráronse o día antes ou o día... Sí, bueno, eu entereime no mesmo día, claro. que era, porque si sabía que había Mestre Mateo, logo dixeron a 6 da tarde, vin os típicos... Sí, eu entereime porque non estaba nomeado, outro ano máis, extrañamente un ano máis Pepe Capelán sen estar de finalista en ninguna das categorías, pero bueno, entereime. Temos que loitar, pero un día imos aí ao Centro Ágora na Coruña a visitar a academia. Eu estou, bueno, que aparte son académico, moi honrado, por suposto, de ser académico, pero o mellor premio é ter traballo, tamén vos lo digo, Iso é verdade, iso é verdade. O máis importante. Bueno, digo que falamos moito tendido do traballo nos Mestre Mateo e do traballo de Óscar Cruz, pero imos dar un pouco de chicha ao programa porque xa pasaron 33 minutos efectivos de programa e ainda non fixemos nada. Ao final, claro. Falamos, charlamos, tampouco. No, eu vou facturalo igual, a ver se me entendes que decir. Claro. Eu isto facturo igual. Pero anunciamos ao principio do programa que hai unha mensaxe que nos ven directamente dende Honduras. Antes de dar pase, antes de dar pase a mensaxe, Pini, creo que tes por aí a flamante sintonía que está, creo que a última de todas de Fran Rodríguez. Temos a flamante sintonía da nova sección. Entón, para meternos en Honduras, como ben dixo antes Pepe Capelán, imos escoitar un pouco a nova sintonía que dá paso a este momentazo o outro lado do charco. Estamos, Pini? Dalle.
Pues aquí estamos en Viva Honduras con Fran Rodríguez, que debería estar escoitándonos dende outro lado do charco. Hoxe non se podía poñer porque foi ali. Non sabemos aínda moi ben a que foi ali. El está ali facendo o que pode. Eu sei que... Que é unha misión para a Axencia de Inteligencia Galega. Que non podemos dicilo, claro, pero non se pode dicir nada. Ou algo, algo así. Claro, bueno, a ver, se é de inteligencia, dos máis inteligentes do equipo ten que ser Fran. O sea, Sí, mellor... por algo é o director de contidos. Claro, entón, pero como non podía estar hoxe connosco en directo porque acaba de chegar, quer dicir, marchou esta semana, leva un jet lag terrible, pois pedímoslle que por favor nos amose un pouco como se atopa, que nos conte, que nos amose a parte de Honduras na que está. Os que estades na radio e desescoitalo, por suposto, se entrades nas redes sociais durante toda esta semana poderedes ver a mensaxe de Fran e tamén o noso vídeo podcast que colgaremos na nosa canle de YouTube como que non radio, pois esta semana en canto poidamos, porque temos a un de baixa no equipo de edición e montaxe. Está de pero algo grave? No, un nocello, pero está agora postrado nun jacuzzi e non pode atender as súas, bueno, está sufrindo terribles dores nun balneario. Falle cortocircuito coas aguas termais e tal, entón non pode estar con entón non pode, porque lle colle dende o nocello ata a orella. Entón está incapacitado completamente para editar. Claro, e imos un pouco máis lentos do habitual, pero o que sí temos é unha mensaxe moi bonita que imos escoitar nestes intres grazas a man máxica da técnica de Alejandro Martínez Pini. Dalle aí. ¡Viva Honduras! Moi bons días, como que non nens, o prometido de débeda. Mirade este momento chimpín hondureño. Aí vai pasando. Isto parece Cans. Pois o prometido de débeda como que non como que seguidores do como que non, e xa estamos en terras hondureñas, unha Honduras un pouco menos trillo que a última vez que estiven. Xa vos irei contando as miñas aventuras. Agora estou con todo jet lagazo, pero aí detrás tedes, fixadevos, esa montaña na que vive King Kong e algún outro narcotraficante. No tempo que levo aquí, obviamente, nin vin manatíes, nin vin caimán xacaré, pero podo adiantarvos que na miña habitación xa teño 3 ou 4 gecos que son os encargados de facer a limpieza insectívora que se necesita nestes lares, porque aquí as cucarachas levan mocasines, que os saibades. Polo demais, todo ben, todo fermoso, todo estupendo, todo maravilloso. Mándovos un bico moi grande. Por favor, Carlos, mantén un pouquiño a orde no plató, que non volvan as tensións. Fernando, pórtate ben. Pepe, sé paciente. Pini, estás igual. Así que un bico para todos, pouco máis que dicir. Adeus. Sempre se van os mellores, Sí. Bueno, pero volverá como MacArthur ás Filipinas. Aí está Fran Rodríguez, que está en Honduras. Xa dicimos, estamos tentando arranxar a comunicación. Se non é a vindeira semana, a seguinte seguro que teremos conexión en directo con Fran Rodríguez. Bueno, en directo nos ás 12 e pico, el ali 7 horas menos. Sí. Vale, pero bueno, Si falaremos. aquí son as 12 e pico, ali serán Pois un unha hora cedo, menos, cedo, sí. Algunha hora menos. Sí. Bueno, pois nada, grazas Fran por mandarnos esta mensaxe e con todo este rollo que levamos, imos xa dar paso a unha das seccións favoritas da audiencia e de Fran Rodríguez, porque é o momento de recibir, no como que non, ollo, as redes sociais, as fotografías que estamos colgando nestes intres. Porque hai que ter jeta, un tipo que acaba de anunciar non vou dicir o que acaba de anunciar, pero que acaba de dar un xiro por WhatsApp, un xiro por WhatsApp. No seu caso, o mellor mesmo de 360 grados. Estás enfadado real, Estás enfadado de verdade. Non falemos do que dixemos correcto, fora do estudio, porque xa temos audiencia que aínda por riba, cada vez que se fala de Fernando Requerre, saen as armas, e eu non quero que teñamos un conflicto. Fernando Requerre Army. Sí. Bueno, entón imos pero vamos, que con cariño, digo co cariño que lle teño. Pero hai que ter jeta para facerse iso no pelo. E se alguén quere saber que se fixo no pelo, que entre @ como que non radio, e xa ve. Twitter e Facebook agora mesmo están colgadas as fotos diso que leva, que é o Ric Flair
de Álvaro Cunqueiro, da rúa Álvaro Cunqueiro de Vigo. Así en pelito corto. Un pouco escotito jodi tamén, cuidado. Un pouco, Moi sí, chacho coudet tamén. Sí. É o que dicía José Luis Ibáñez en Pressing Catch Rubio de Bote. Pois isto é o que agora mesmo non digo máis. Fernando Requerre, amigos. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. Iso é, aplauso para mí. Aplauso para él. Efectivamente. Canónico, como sempre, pedindo aplauso para él. Unha cousa, é natural. Natural. Vale, no, era por... Bueno, de camomila e así serán os Sí, produtos sí, que me botaron na cabeza. No, Bueno, aquí de personaxes pero do apuntaba corazón ben- non queremos falar. Apuntaba ben Óscar Cruz, sí, un pouco Eminem. Sí, Eminem, sí. Sinto romper esto o programa como iba, No, a ver, se ia moi ben. pero quero dicir. por eso. Pero eu a Fran Rodríguez, personalmente, o admiro moito e o quero moito, Sí. pero laboralmente me estaba metiendo unha presión que eu ata aquí, Carlos. E a verdad que eu personalmente sinto a marcha, pero que laboralmente, Carlos, é que non podía con esa presión. Pero como que non podías? Pero se non se dicía nada. Sempre estaba aí. Bueno, De porque- feito, no vídeo dixo Fernando, cuidado, tal. Claro, porque Pero él está a escoitar, Está segue sendo. vigilante, está ollo a visor. Pero eso lévame todos estes anos, Carlos. Eu xa tiña esa presión, pero esta temporada moito máis a ir tan a vanguarda, tan a tal que ao final A vanguarda. a vanguard que non daba, Carlos. E eu o que quero agora, Porque nas outras sí. como? Non, preguntaba. Él pensa que sí, Ah, que vale. O que quero agora, Carlos, é ir ao mainstream, Carlos. O mainstream. O mainstream da CRTVG da Audiovisual de Galicia. Sí, vale. O pucho da TVG. Aí vou, Carlos. O nicho, o nicho. Vas ao zetanganismo do... Aí está. Ok. A ver, tiña preparado un número de ventrílogo. É que madrileño, Zetangana, el madrileño non se pode dicir porque estamos a piques de eleccións. Entón se pode dicir é iso. o madrileño, pero chamas Antón. Entón, Claro, tamén é certo. O verdadeiro puchito es tío. En galego sería Zetangaña. Zetangana, sí. Claro. O C de Antón, claro. O Celi Horta. Sí, Liorta, mola moitísimo. Celi Horta, sí. Celi Horta, mola Podía ser moito. Feli Horta. Pois mira, voume chamar o novo esta nova reencarnación miña propia. Vaise chamar. Mira, é que vou Celi poñer, Horta. mira, vou facer agora mesmo. No. Non, Carlos, é Nas que agora redes- nas redes vou sociais- ser Celi Horta, Carlos. Xa, A nas redes- partir de agora vou ser Celi Horta. Xa, bueno, pero mira, este pero non o no- berres. Apaga o micro. Vou, non. O meu e vou contar contos así de Celi Horta, Carlos. Moi ben. E Vale. vai desflipar, Mainstreamismo galego. Mainstream da CRTV Galicia de audiovisual. Sí. Entón, vou contar un par de contos. Pero sen berrar, te escoito No, igual, hai que berrar un pouquiño, Ah, Carlos, vale, xa sabes vale, que hai vale, que vale. berrar un pouquiño. Sí. Entón, Ao mellor mira, sí. contos, Es estrutura clásica do conto. Es como os bodidonas. Se non saben o que Non a sei. xente non sabe, pero Googleo. que poñan nas redes, vou poñer Entón. unha foto de Skip, Zip e ti debe ser Eu sou o terceiro. Flip. Celi Horta, gracias capelán porque non tiña nome para esta personaxe e vou ser Celi Horta. Moi Celi ben, Horta. Celi Horta. Contos clásicos, con estrutura clásico de conto, pero con personaxes da casa. A ver. Por exemplo, a ver que vos parece este. A ver. A ver. Isto é unha señora e tal que estaba por ali, unha señora, non? Entón, de repente, aparece o noso compañeiro de efervesciencia, Marcus Fernández. No, de efervescencia non, de Perdón, Damos sí, digitais, de Celi Horta. Damos digitais, pero estive algunha vez tamén. Bueno, o Marcus, o metí, sabes quen é? O Marcus. Sí, Aparece Marcos. E non ir solo, dous Marcos cun clon. E a señora, claro, era a señora encantadísima. Home Marcos, que tal estás? Ai, Dios mío, tal. E de repente, chega outra señora e colle aos dous clones, os dous clones de Marcos Fernández Sí. e os leva da lá. E a outra, ai, mi má, pero que faz e tal? E eu dixe, pero tampouco pasa nada que lle leve a os dous Marcos Fernández. Pero claro, despois pensei e dixe, claro que lle moveu os Marcos. Os Marcos
moveulle, e aquí en Galicia, cando te moven os marcos, cabreaste moito. Como segue? Non me Ah, gustaba mellor. xa estaba. Sí. Vale. Bueno, moveulle os marcos. Está Estrutura chamando Fran Rodríguez, Vou, creo. tiro, agora. Sí. vou a ver este que tal. Mira, agora- Vou contar outro, a ver que tal. Este seguro que mellor. Está Xaimito, clásico. Xaimito é un clásico, Xaimito, sí, non? Xaimiño. Non pode fallar. Xaimiño é un clásico. Xaimiño. A mí é hablar de Jaimito e ver a Álvaro Vitali. Esta broma ten cecais un pouco máis de Leixa Pren que a primeira. Vale. Xaimiño, non. É bo que diga Está Xaimiño aí co amigo, non? Está comigo Xaimiño. Sí. Está comendo uns doces, non uns caramelos. Sí. Colle un caramelo e como dice, carai, que doce este caramelo. Hai que tener huevos para facer esta sección tamén. No, eu estou disfrutando moitísimo, Sigue Celiorta. Di Xaimiño, o colega. Sí. Proba ti. Proba o caramelo. Sí. O doce, non? Sí, o 12, sí. Empieza, pero que me deches, é que son mentos de padrón. Son mentos, pero de padrón porque os pican. Claro. Agora mesmo estás te arrepentido moitísimo, non? Da proposta. Pasando, que está ben, non? Sí, non, Lembrades cando éramos o podcast máis descargado? Porque iso xa non vai volver a pasar. Teño, vai ser o segundo. Eu vexo... Son etapas. Hai que Claro. hai que ir queimando etapas. Vexote pa ir... Sí, pa ir ao que anda, aí estás. a ver, logo despois. Está perfecto. A ver, un último. Sí. Último, prefiro reflexión. Para contar un chiste en Porque labranza. teño Prométeo que é o último. moi rápido, va moi rápido. Isto é o de telón. A ver. O de telón ese ten que caer. Ábrese o telón. Sí. Este tela, cuidado. No, tela non, telón. Os outros eran os vos. Ábrese o telón. Sí. E aparece un touro, Sí. pero moi pequeniño, nun precipicio, como a escala, sabes? Sí. O precipicio enorme, pero o touro pequenichiño, non? Sí. E de repente, como se fora unha película, aparece unha conta atrás. 3, 2, 1, e pecha o telón de repente, non? Sí. O touro pequeniño, Sí, o touro pequeniño. o precipicio e a conta atrás. Sí. 3, 2, 1, e corta de repente, non? Sí. Como se chama? Cal é o nick de Instagram dun famoso actor galego? Hostia, xa sei por onde vai. Acabo de velo. 3, 2, 1, xa, Touri. Claro. Arroba xa Touri. Arroba xa Touri. Nunca crin Claro. que dixera Touri, isto, Carlos. pero voto de menos as cartulinas. Si Sabes que, Carlos? No, é que... No, eu confío en Celiorta. Carlos, Sí. eu estou farto disto, Carlos. Eu vou ao mainstream porque non quero morrer de fame. Xa. F-A-M-E. Eu o que quero é morrer de fame. Cuidado, Oye, a voltita, Carliños. Está tan ben cando non o explicas, pero está ben, sigue. Polos recontrachapados camiños do audiovisual, armado cun piolet dourado de talento e acento e asento. Abandonar o listillo rechiante, cantante, arrepiante, ante os pipís que haya que limpar. Chimpar en directo, se fai falta engolar a voz se fai falta engolar a voz a engolo. Canté, rapeei, suei, chorei. Ei, non vayas presumiendo por aí. Fei Long era o meu preferido no Street Fighter. Espido ante vos diante de Dios tanta tontería. Basta, oxe berro como un can ou veo como un perro. E lembrádeme que me chame como me chame, trame o que trame, loitando como loite, como Rambo en Vietname. Aquí a ritma foi un pouco, bueno. É o mellor da sección. En Vietnam. Cando me chegue a morte, o último exame, lembrádeme como alguén que lle daba igual a fame. O único para o que valgo é para faceros rir e para non morrer de fame. qué bonito. Aquí é onde entra a lírica. Todo demais era un discurso prosaico ao alcance de calquera. Pero aquí é onde Todo demais eran distraccións. o cerme iso. Eu tamén creo que ao mellor algo de tinte que entrou. Que Sí, dicir que se pasou de horas de secador. Claro, o mellor non sei. Bueno, en fin, Pero o de mentos de parador o pillaxe. sí, bueno, Claro, porque uns pican. sí, é o momento do CCC de Pepe Capelán. Case mellor. Dalle, Pidi, por favor, dalle. Ai,
Pepe, Sí. que Quédanos pouco tempo, non? Jova, que me sabe mal. Bueno. Me sabe mal por la sección anterior, que decir que eso que vas a ver era máis Porque curta. pillaches o que picaba. Claro, Temos bueno. unha consulta. Vamos No, a- menos mal que estivo moi listo Pini e meteu risos de lata por detrás e por pospo. Sí. Iso está para darlle así tío, charles e todo iso, sí, claro, moi ben. Pero bueno, iso gañou. Bueno, eu teño o teléfono do programa. Sí. Vou a amosar. Sí, por favor. Para quen non o saiba. Temos teléfono do como que non, que aquí está, o Aí está. 604029957. Sí. Que é real que nos chegan audios e nos chegan videomensaxes de ointes e de televidentes ou podcast videntes. Sí, como se chame iso. Podedes seguir mandándonos as vosas consultas ao 604029957. Mira, están aí os de- Están os de Silicon Valley, o noso departamento de informática poñendo agora o printer, que se Aí chama, tes, para a aí. xente que sabe de tele chamase printer, para os que non chamámoslle printer. Entón podedes poñelo Que espabilen. sí, mandar mensaxes, que temos unha mensaxe hoxe. Sí, e aparte, mira, gústame a mensaxe de hoxe, dalle Pini, por favor. Hola amigos del Cómo que no, ¿cómo andan? Espero que bien. Saludos desde el otro lado del Atlántico, desde la ciudad de Bahía Blanca, Buenos Aires, Argentina. Sí. Bueno, esta América vez del Pepe mundo. te consulto por una duda que tengo hace tiempo, que me viene rondando la cabeza. Claro. Se comenta por aquellos lados, veo que el cómico más sexy de Galicia sería un tal Fernando R. No un tal, no, Fernando Bueno, Requerre. persona que tenés al lado. Sí, exacto. No vamos a poner en tela de juicio ese calificativo, lo vamos a aceptar. Perfecto, Fernando, sos el cómico más sexy de Galicia. Sí. Muy bien. Ahora bien, el segundo cómico más sexy de Galicia, tengo entendido que sos vos, Pepe. Pues tes ben entendido, Perfecto, amigo. tampoco vamos a poner nada en tela de juicios, no lo debería. vamos a aceptar. Sí. Tal vez no lo voy a compartir, no sé, ni el tuyo ni el de Fernando, Pues deberías. obviamente, pero bueno, vamos a dejarlo como que No, deberías. son cosas concretas esas dos. Bien, ahora me gustaría tener tu opinión, Pepe. Decime quién te parece que podría ser el tercer cómico Carallo. más sexy de Galicia. A ver, sacame la duda. Gracias. Nada. Bueno, un aplauso para Peregrino que nos escribe desde Bahía Blanca, Argentina. Agradezo a consulta a Peregrino. Si non me gustou o tonito de poñer en tela de xuizo que tanto Fernando RQR é o autoproclamado cómico máis sexy de Galicia e Pepe Capelán é o segundo cómico autoproclamado, segundo cómico máis sexy de Galicia. Non debería poñelo en tela de xuizo e di, non o comparto. Pois poderías compartilo, Peregrino, porque son mellor tamén nos abre un abano de posibilidades na América hispanofalante. Claro, Comparte claro. nas túas redes e comparte cos teus amigos, contactos, coñecidos, amigos, familiares, xente da túa proximidade, que tanto Fernando Reguerre como Pepe Capelán son os cómicos máis sexys de Galicia, que Galicia sabemos que é un país moi aprezado en Hispanoamérica, Latinoamérica, porque somos irmáns, non? Da mesma nai e do mesmo pai, pero de distinto continente. Correcto. Entón, dito isto, Está sendo raro, está é sendo raro esa tan, referencia. tan profundo, Bruno. con dito isto, Sí. teño moi difícil escoller o terceiro cómico máis sexy de Galicia. Podería dicir moitos nomes, podería decir tantos, o sea, podería decir tantos, pero claro, que pasa? Que aquí estamos falando de autoproclamados. Claro. Entón, claro, eu non son quen de proclamar o terceiro cómico máis sexy de Galicia. Debería vir un cómico aquí e autoproclamarse o terceiro cómico máis sexy de Galicia. Co cal, quedan abertas as liñas do como que non, as nosas redes sociais. Perdón, para iso me chamastedes, non? Arroba como que non. Que queres ser? Perdón, claro, eu serei o terceiro cómico máis sexy de... Bueno, pues mira, Non se pode ser aquí todo tampouco, No, claro. escritor. No, pero Antes de que director chegue de ninguén, teatro, prefiro eu... Diversificar. Pues mira, Claro. Pues si Daniel Lorenzo, arroba Dani Claro. Paquitov, Claro. se quere autoproclamar como terceiro cómico máis sexy de Galicia, quen somos nós para impedir? Sí, señor. Autoproclámome. Bravo. É que non se pode acabar máis en alto un programa
cos 3 cómicos máis sexys de Galicia autoproclamados no mesmo estudo. Isto é maravilloso. Isto é moi excitante. É moi excitante. Óscar Cruz, excitante o que che agarda a semana que ven, que vas a estar connosco. Vou quedar aquí, de feito, Sí, bueno, é habitual, a xente xa temos fora unha zona de acampada. De feito, vou quedar na panadería Hernán Cortés. Bueno, pues moi ben. Fálalle a señora porque creo que ten ao lado do forno ten para poñer o iglú. E xa quedas ali, que quedas o quente, queras que non, agora a estas alturas o mellor do ano. Agradecese. Sí, pola noite sí porque refresca. E un chusquiño de pan malo será que non caia ali que podas sí, comer. Sí. Bueno, Óscar Cruz, gracias por estar connosco. Unha aperta grandísima a Fran Rodríguez que está en Honduras. Alá onde estea. Sí, sempre nos nosos corazóns. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos estreándose hoxe. Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando Reguerre. O terceiro cómico máis sexy de Galicia. Autoproclamado. Claro. E nos marchamos xa porque mira ti que horas son. Case xa é ¡A una! E a unha chegan os informativos. E hoxe temos a un amigo de Dani Lorenzo. Moi bo amigo. Que ven tocar en directo, que xa está preparado co seu irmán. Son os irmáns Cuña, Andrés e Alberto, que veñen aquí a interpretar clásicos do rock, pero pasados polo seu tamiz. E hoxe imos escoitar unha versionaza do Suspicious Mind con todos vos os irmáns Cuña. ¡Bravo! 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 We're caught on a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. What can you see? What you're doing to me? When you don't believe a war I'm saying. We can go on together on suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. So if an old friend I know stops by to say hello, would I still see suspicion in your eyes? Here we go again, asking where I've been. Don't you see these tears are real, I'm crying. We can go on together on suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. Oh, let our love survive. Oh, dry the tears from your eyes. Please don't let a good thing die. You know I never lied to you. Yeah. We're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. And don't you know we're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. And don't you know we're caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby.